Hoxe imos a facer unhas brochetas de froita para todos os compañeiros do colexio. Porque a froita é moi boa e nos gusta a todos. E necesitamos a fresa, plátanos, uvas. Os alumnos de primeiro, segundo e terceiro elaboramos 3 figuras con froita porque pensamos que é un dos alimentos máis saudables. O primeiro plato é a palmeira da froita. Os ingredientes son 2 plátanos e 4 mandariñas. O suco xa. O seguinte é a bolboreta de laranxa e uva. Ahora vamos cos ingredientes. 5 uvas, unha laranxa, unha zanahoria. Por último, o dinosaurio. Os ingredientes son 2 plátanos e un kiwi, pan tostado.